Ola, que tal, señoras e señores? Moi boa noite, xornada de venres 9 de maio, nova cita aquí na televisión local das Pontes, porque toca botarlle unha ollada a estes últimos 7 días de información local e que abrimos con sesión plenaria de carácter ordinario. Tiñamos lá na xornada do mércores unha extensa sesión na que un dos puntos máis importantes foi o dar luz verde de xeito provisional a ese novo contrato de servizo de axuda no fogar en o que se van a investir máis de 7 millóns de euros. Intensa e extensa sesión plenaria protagonista deste mes de maio e que 5 horas de debate entre goberno e oposición marcaron a xenda política desta semana cun pleno ordinario no que se abordaron multitude de temas. O punto máis relevante da xornada chegaba da aprobación inicial da adxudicación do contrato do Servizo de Axuda no Fogar por 2 anos, prorrogables 2 máis, e que suporá un desembolso total de 7,2 millóns de euros. A empresa Servizos Sociais Virxe do Carme vai ser a encargada de desenvolver estes traballos que, como novidade con respecto ao contrato previo, vai incluir 4.000 horas máis de atención, cun total de 78.000 horas anuais. A proposta contou co respaldo de Partido Socialista e Partido Popular, mentres que o BNG optou pola abstención. Tamén recibía luz verde a adxudicación dunha axuda de 80.000 euros ao Clube Ciclista As Pontes, coa fin de sufragar parte dos gastos da celebración do Campeonato de España de Ciclocross que tivo lugar o pasado mes de xaneiro no Lago das Pontes. E de xeito unánime, Goberno e Oposición se poñan de acordo para modificar a ordenanza do imposto de bens inmobles que agora incluirá unha bonificación do 90% do IBI para propietarios de terreos e edificacións na zona afectada polo Parque Natural das Fragas do Eume. Por outra banda, tamén se recoñecían os que serán os festivos locais de 2026 e que, como é habitual, recaerán no luns do Carme, 20 de xullo, e no martes de Antroido, o 17 de febreiro. E saía adiante un expediente extrajudicial de crédito por valor de 43.000 euros que se van destinar ao pago de facturas pendentes e tamén de servizos. No capítulo de mocións, PSOE e BNG sacaron adiante un escrito para demandar da Xunta de Galicia a posta en marcha das obras necesarias no Instituto Moncho Valcarce coa fin de subsanar todas esas deficiencias que se están registrando no centro, mentres que o texto do BNG sobre a posta en marcha de medidas que implican a normalización do uso do galego non recibía o respaldo da maioría da Cámara Municipal. Tampouco contou con luz verde a demanda tamén do BNG para retomar o programa As Pontes Empezas, e que a Edil de Cultura, Luna Tenreiro, explicaba que xa se está a traballar neste programa para poñer en marcha novas intervencións, polo que non é necesario facer novas demandas. Finalmente, o texto do Partido Popular sobre a financiación municipal do sistema de atención á dependencia tampouco foi aprobado, o entender que debe ser a Administración Autonómica a que asuma estes gastos. Como é habitual, unha vez que dende os servizos de grabación da Deputación da Coruña nos faciliten o pleno íntegro, este emitirase nesta canle municipal. Cambiamos de asunto porque o alcalde das Pontes mantiña a pasada semana un encontro coas directivas das asociacións Seara e Coempo. O obxectivo poñer en marcha tamén un escrito rubricado por estas dúas entidades para demandar da Xunta de Galicia que se modifiquen as condicións para acceder aos fondos europeos da descarbonización. As asociacións Seara e Coempo veñanse de sumar as críticas á Xunta de Galicia en relación aos criterios de reparto dos fondos europeos de transición xusta na comunidade galega. As entidades, en representación do tecido empresarial local, asinaban a pasada semana un manifesto no que dan conta da súa disconformidade coa aplicación dos criterios de zonificación que está tomando a Xunta para distribuir estes cartos e que recaen en Galicia grazas ao peche das centrais térmicas das Pontes e de Cerceda. De feito, estas dúas entidades exixen que a distribución de fondos se centre nos municipios precisamente que integran os convenios de transición xusta, polo que solicitan que se paralice e se revisen as convocatorias impulsadas ao abeiro dos fondos de transición xusta en Galicia para o deseño e posta en marcha dun novo reparto dos mesmos, con inversións que respondan de xeito xusto e equitativo aos dereitos e intereses dos empresarios e empresarias das Pontes e, por extensión, dos veciños e veciñas do municipio. O manifesto rubricouse tras o encontro entre os presidentes de Seara e Coempo, José Castro e Monserrat Castelo, respectivamente, e as directivas das entidades co alcalde das Pontes e a concelleira na Pena. Precisamente, durante este encontro, Valentín González Formoso daba conta das accións xudiciais emprendidas dentro do Executivo local contra o Instituto Enerxético de Galicia e o Instituto Galego de Promoción Económica, os dous dependentes da Xunta, polo reparto dos fondos de transición. Así, o rexedor pontés explicou que dende o Goberno Municipal se solicitaran medidas cautelares para suspender os prazos das 5 liñas de axudas convocadas polo INEGA e o IGAPE, coa fin de evitar que os fondos europeos se asinen sen ter en conta os concellos afectados polo peche de centrais térmicas. Mantemos unha reunión coa Asociación de Comerciantes das Pontes e coa Asociación de Empresarios dos Polígonos e Seara, basicamente para compartir o malestar que queremos transmitirlle á Xunta de Galicia por empregar fondos que son para os ponteses e pontesas para outros fins e para outros territorios distintos, non? Os fondos de transición xusta
están aprobados por Europa para que se destiñen na reactivación económica dos terreos afectados polo peche das centrais térmicas. Eu creo que Oleiros, ou Santiago ou a Coruña non están nada afectados, en cambio se van a ver beneficiados esas localidades de fondos que son de todos os ponteses. E, por tanto, queremos trasladar ese malestar, ademais de demandalo judicialmente, como acabamos de facer hai unhas 2 semanas, onde interpuxemos 5 demandas no contencioso administrativo contra 5 convocatorias da Xunta de Galicia a través do IGAPE que buscan financiar proxectos fora das pontes. Por tanto, iso é unha injustiza absoluta que xa trasladamos á Xunta de Galicia e que queremos facelo, digamos que, máis co colectivo máis prexudicado desto, que son as empresas locais. Segundo explicou o primeiro edil, a zonificación provincial que está aplicando a Xunta outorga unha escasa puntuación aos concellos en transición, deixándoos nunha situación de desvantaxe absoluta con respecto a poboacións que non están afectadas polo peche dunha central térmica. Unha situación inasumible porque, a xuízo de González Formoso, é necesario que estes fondos se repartan aplicando unha discriminación positiva para os territorios de transición xusta, que son os que precisan precisamente dese respaldo económico. Con respecto a futuras medidas de presión, González Formoso explicou que haberá que agardar a resolución destes 5 recursos presentados no xulgado contra Inega e o IGAPE e a resposta a ese manifesto encabezado por todo o tecido empresarial local para ver se a Xunta cambia os seus criterios. Na mentras, a día de hoxe, dos 111 millóns de euros procedentes de Europa para este proceso de transición, 83 xa están mobilizados. E tal e como denuncian tanto o Concello como empresarios locais, As Pontes non recibiu nin un só euro dos mesmos. Unha situación injustificable e inasumible, por suposto injusta, para eses municipios que están a verse moi afectados económicamente polo peche de centrais térmicas e que deste xeito non están recibindo as compensacións que merecen. Visitamos agora o Lago das Pontes e o seu areal porque dende a pasada fin de semana este espazo é un espazo libre de malos fumes. De feito, a Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, xunto coa Concellería de Benestar Social, veñen de colocar diferentes sinalizacións para que neste espazo non se poida nin fumar nin vapear. O Lago das Pontes xa é oficialmente un espazo libre de malos fumes. Agora, tanto na Areal Pontés como na zona verde que o bordea, non vai estar permitido o consumo de tabaco ou o uso de vapeadores, tal e como se recolle na nova sinalización que dende esta fin de semana está situada na entrada do areal. O Concello das Pontes, mediante os departamentos de Benestar Social e Deportes, impulsaron esta medida para fomentar os hábitos saudables neste espazo. De aí que, coincidindo coa celebración da terceira edición da XCO Vila das Pontes, as concellerías que dirixen Tania Pardo e Elena López aproveitasen para colocar esta nova cartelería. A iniciativa, que conta co respaldo da Asociación Española de Loita contra o Cancro, servirá non só para fomentar unha zona natural sen fumes de ningún tipo, senón tamén para conmemorar precisamente o Día Mundial sen Tabaco que se celebra cada 31 de maio en todo o planeta. Ademais desta nova cartelería, o sábado a Xunta Local da propia Asociación contra o Cancro contou co seu propio posto no que recoller donativos para a investigación do cancro, tamén se podía adquirir material para, neste caso, recadar fondos e incluso información para poder deixar de fumar coa axuda desta mesma entidade. Visitamos agora a Biblioteca Municipal Ribera Rouco porque esta semana se retomaban as súas reunións do programa Relendo a Vida. Para esta edición tocaba como tema central a maternidade e convidábase, neste caso, a asesora de lactancia Miriam Chaves, que daba conta da súa experiencia profesional e tamén vital. A Biblioteca Ribera Rouco acollía esta semana unha nova edición do seu programa de fomento da lectura entre o público de máis idade Relendo a Vida, impulsado pola biblioteca tamén o Centro de Información á Muller. Para esta convocatoria, o tema que se escollía foi a maternidade, dai que se contase coa experiencia e formación de Miriam Chaves, unha pontesa dedicada ao sector do asesoramento da lactancia e tamén a diferentes eidos vencellados coa crianza. Unha decena de mulleres participaron nesta iniciativa que, como xa é habitual, arrancaba coa lectura dun texto onde se fixo o balanzo de como ao longo da historia foi cambiando o papel da muller e da maternidade. Dunha etapa na que a muller tan só tiña como fin na vida ter fillos, a unha muller máis actual que decide cando quere ou non ser nai, que non precisa do respaldo dun home ou que ten que loitar por poder conciliar vida e traballo por lograr estender na súa carreira o tempo que cría os seus pequenos. A semana durante a sesión abordaron aspectos como a idealización da maternidade e que non é real. Unha situación da que tamén a propia Miriam Chaves daba conta de como as redes sociais están a influir, damando unha suposta maternidade perfecta desas celebrities e que pouco ten que ver cunha nai anónima. Tamén foi obxecto de debate o papel do home na maternidade e eses prexuizos que aínda existen a día de hoxe sobre que eles son padrazos simplemente
precisamente por recoller os nenos na escola, mentres que as mulleres teñen que vivir cada unha das súas horas do día para o cuidado dos seus pequenos. Por suposto, houve tempo para debater sobre as visións da maternidade en cada época, con experiencias das propias presentes, e que daban conta de como cambiou o mundo que a rodea en relación a este asunto, pero no que aínda queda moito traballo por facer para dar lugar a unha sociedade xusta na que os cuidados non sexan só cousa de mulleres. Non abandonamos as actividades que poñen en marcha na Biblioteca Municipal Ribera Rouco porque onte mesmo arrincaban a nova sesión de Cineforum. Ao longo das vindeiras 4 semanas poderemos desfrutar os xoves de distintas propostas cinematográficas de orixe asiática e que van a incluir tamén un debate. Onte mesmo arrincaban estas actividades da man da proxección do filme Perfect Days. Malia que a programación municipal de cine para as fins de semana pechábase hai uns días, iso non quere dicir que a Casa do Peso non continúe con novas proxeccións. De feito, onte mesmo botaba a andar unha nova edición do proxecto Cineforum impulsado na Concellería de Cultura e a Biblioteca Ribera Rouco. Para esta estrea, contouse con todo un éxito de pantalla de orixe nipón, Perfect Days, un drama que vía a luz hai 2 anos, da man da dirección de Wim Wenders, protagonizado por un limpador de retretes de Tokio, que semella que está do máis contento coa súa vida, pero que a medida que avanza o seu día a día, vai atopando personaxes do máis dispares que permiten ao público ir coñecendo distintos segredos do seu pasado. Veciños e veciñas de idades do máis dispares acudiron a esta primeira xuntanza no que, ademais do visionado de Perfect Days, tamén se incluiu unha sesión de debate e intercambio de opinións e sensacións do propio público. Xa o xoves da vindeira semana, dende as 8, Cineforum abrirá as súas portas novamente para debater sobre o filme de animación El Chico e la Garza. E para o día 29, xa que o 22 non vai haber xuntanza, teremos outro filme xaponés, Drive My Car. Xa en xuño, o xoves día 5, Cineforum pecharase con Como hacerse millonario antes de que muera la abuela. Todas as sesións están programadas para as 8 do serán e serán de entrada totalmente gratuita. E se para o público adulto tiñamos cine, para os máis pequenos da casa, dende onte mesmo, nova sesión dos xoves na Biblio, con unha interesante actividade adicada ao mundo da globoflexia. Moitos foron os pequenos e pequenas que non se quixeron perder este entretido obradoiro. Os xoves na Biblio cambiaron na súa sesión de onte os seus habituais contos e cancións por unha dinámica máis atractiva e novidosa. E que ata a Casa do Peso se despazou o dúo Two Minds Combined, 2 artistas formados no mundo da maxia, do ilusionismo e tamén da manipulación de globos. Precisamente, estes pequenos trozos de látex foron os protagonistas dunha sesión de globoflexia na que, mediante un conto, a compañía formada por Ian e Elisa foi elaborando diferentes personaxes hinchables que ian aparecendo a medida que avanzaba a historia. Máis ou menos así, poñemos unha C xigante. ¿Un C muy grande? Perfecto. Perfecto. Sí, aplastas. Menos así. Aplastas, giras 3 veces. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Asentándolo un pouco. Perfecto. Moi ben, moi ben. Ya, muy bien, perfecto. Sí, muy bien. Entonces, ese es perfecto. Este es muy bien. Vale, vamos a ver música. Perfecto, mira, así. Gira. ¿Necesitas ayuda? No, perfecto. Sí, muy bien. Este es muy bien. Perfecto. Este es perfecto. Muy bien. Este, me gusta mucho este. Muy bien. Este es perfecto. Sí, muy bien. Sí. Ademais de desfrutar da pericia destes 2 artistas, os nenos e nenas participantes nesta actividade tamén aprenderon distintos trucos e pautas para idear o seu propio can cun globo, unha espada ou un sombreiro, e que, por suposto, levaron para os seus fogares. Xa a vindeira semana, o xoves na Biblio vai estar dedicado, neste caso, á celebración das letras galegas, co espectáculo da Xanera do Maxín dende Rosalía ata as Cantareiras. Trátase dunha mestura de historias e música ambientada precisamente nas nosas letras e dirixida a maiores de 3 anos. A actividade desenvolverase na Casa do Peso, como sempre dende as 6 da tarde e con entrada libre ata completar aforo. Tempo agora para entrar en terreo musical, porque na nosa vila temos músicos de todos os niveis, de todos os estilos, e novamente tocaba demostralo sobre o escenario do Auditorio Municipal a Lobi. O pasado sábado, novo concerto de primavera organizado en da Rondalla Vila das Pontes e cuns convidados de auténtico luxo.
Coa chegada do mes das flores, a Rondalla Vila das Pontes non podía faltar a toda unha tradición, o seu recital de primavera. Unha cita que ano tras ano conta non só co gran talento dos músicos locais que forman parte desta entidade, senón tamén coa colaboración de algunha que outra formación chegada doutro concello galego ou neste caso doutra provincia. E que sobre o escenario da Lobi, veciños e veciñas puidemos desfrutar da visita da Escuela de Rondallas Goberno de La Rioja, unha formación que ven de celebrar o seu 20 aniversario baixo a dirección da mestra rusa Irina Kazimirskaya. A formación rioxana sorprendía ao público pontés da man de temas como Habaneras de Cádiz, Carrascosa, Que bella es mi tierra ou incluso un clásico italiano como Volare. Ritorni ma più, mi dipingevo le mani alla faccia di blu, poi d'improvviso venivo dal vento rapito e cominciavo a volare nel cielo infinito, volare, oh, cantare, oh, nel blu dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo, felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. Di una musica dolce suonava soltanto per me. Pola súa parte, a Rondalla Vila das Pontes non quedaba atrás da man dun repertorio novamente dirixido con mestría por Xosé Iglesias e coa colaboración da cantante estadounidense, agora fincada nas Pontes, Vera Satzir, e que exerceu como voz solista no tema Estreliña do Luceiro. Estrella da caída.
Asemade tamén houbo tempo de desfrutar das dúas formacións sobre o escenario con clásicos como Rianxeira. Como fin de recital, houbo reparto de agasallos entre as dúas agrupacións e, por suposto, un gran aplauso do público presente en recoñecemento da gran calidade artística destas dúas formacións rondallísticas. E de agrupacións como a Rondalla Vila das Pontes, o Conservatorio de Música Profesional da nosa vila, porque onte mesmo tiñamos o primeiro dos recitais de fin de grado dun dos seus alumnos, neste caso dunha alumna de violín, de Iciar Piñeiro, que puña así punto final aos seus estudos no Conservatorio Pontes. Coa recta final do curso 2024-2025, xa en marcha estes días dende o Conservatorio de Música das Pontes, estando máis atarefados na preparación dos concertos daqueles estudantes que rematan grau ou estudos no Centro Pontes. Onde era a violinista Icía Piñeiro, que puñía o peche a súa etapa formativa nas Pontes, damando un concerto no que deixaba abraiados a mestres, compañeiros e familiares, e que se animaron a acompañar a esta artista na aula polivalente do Conservatorio.
que a música en todos os estilos dásenos e moi ben a ponteses e pontesas. E de feito, ao longo deste mes, imos ter moi boa proba disto. Así as cousas, a semana que ven, o martes ás 12 do mediodía e tamén ás 7 da tarde, no Auditorio Municipal Alobi, poderemos desfrutar dun dobre concerto do grupo de pandeiretas da Escola Municipal desta disciplina. Serán 2 concertos gratuitos, o da mañá dirixido a estudantes e xa da tarde para público en xeral. Tamén a vindeira semana, o xoves 15, dende as 7 tamén no Alobi, teremos o concerto das letras galegas do Conservatorio de Música. E ao día seguinte, no mesmo escenario, pero ás 8, vai ser a Banda Cultural e Recreativa das Pontes e a Banda Xuvenil as que rendan homenaxe ás nosas letras. Pecharemos homenaxe, neste caso, ás letras galegas tamén con música o propio día 17 no Liceo Recreativo e Artístico, coa actuación da Rondalla Vila das Pontes e da agrupación Alegre Intermezzo no tradicional Festival das Letras Galegas que cada ano organiza esta entidade. Música para todos os gustos e estilos e que demostra que nas Pontes temos moito talento e moito oído. Abrimos capítulo dedicado ao mundo dos deportes, neste caso falando de fútbol sala, porque por segunda fin de semana consecutiva a nosa vila era o epicentro do fútbol sala autonómico. Aquí disputábanse as finais do Campeonato Galego, neste caso en categoría pre-benxamín e benxamín, ademais de distintas eliminatorias noutras modalidades como a cadete. A nosa vila volvía a converterse o pasado domingo no epicentro do fútbol sala de base galego. E que o Polideportivo da Fraga acolleu o pasado domingo as finais de varios dos campeonatos galegos de base desta disciplina da man da organización do clube local Lagosport e do Concello das Pontes. Polo pabillón municipal pasaron un total de 10 equipos na busca do trofeo que os acreditaba como campións galegos ou que certificaban o seu ascenso nunha intensa xornada que arrincaba coa disputa da final pre-benxamín entre o Trolo de Betanzos e a Unión Deportiva Ourense. Victoria para os primeiros por 9-3 nun encontro sen problemas para o clube coruñés, que xa nos 15 primeiros minutos ia cun 2-0 ao seu favor. Iso sí, o Ourense lle bastaban un par de minutos para igualar a contenda, un empate o que respondían os de Betanzos co 3-2 co que chegarían ao descanso. Na reanudación, o Troula tiraba de maxia para facer 4 novos goles en 10 minutos e asegurar o título autonómico que certificarían no minuto 39 con outras 2 dianas máis e o definitivo 9-3. En benxamíns tivemos un resultado máis axustado entre o Alto do Vento e Instituto do Coruxo, neste caso con victoria do conxunto do Sur por 1-3. De feito, xa nos 2 primeiros minutos teríamos goles co 0-1, co que o Coruxo abría o electrónico, o que seguiría no minuto 2 o empate do Alto do Vento. Denantes do descanso, o Coruxo volvería a poñerse por diante con 2 dianas máis e un 1-3 que xa non se movería na segunda metade, co consecuente título autonómico para o equipo dirixido por Iván Sobrado. En categoría infantil, tiñamos final neste caso de Liga Preferente entre o Parrulo A e o Cíos de Vigo, onde foron os ferroláns os que se levaron o triunfo cun 5-1 a favor, e iso que con tan só 10 minutos de xogo recibían o primeiro gol dos vigueses de penalti. Un tanto, o que o Parrulo foi quen de repoñerse xa ao comezo da segunda metade, e dende aí iniciaron a histórica remontada con 4 goles en 20 minutos que certificaron que o título infantil quedaba en terras departamentais. Tamén tiñamos final en preferente a Levín, neste caso co triunfo do Ribeira por 3-0 ante o Compita Amor de Dios, e que precisamente foi o verdugo en semifinais do Esteo. En categoría cadete preferente, o título autonómico viaxaba a Vigo, a casa do E de Vigo 2015, que se impuxo o Parrulo cadete a sen problemas cun 1-5 para os pontevedreses. De feito, na primeira metade xa contaban cun 0-3 de vantaxe e malia que os ferroláns intentaron recurtar distancias cun 1-4, non foron quen de plantar cara, polo que co definitivo 1-5 pechábase esta eliminatoria cun trofeo que emprendeu camiño a Vigo. Do fútbol ao ciclismo, coa terceira edición da proba Vila das Pontes de ciclocross, puntuable para a Copa Galega desta disciplina e que lograba reunir no Lago Pontes a preto de 200 deportistas de todos os niveis e categorías. Espectacular, difícil, abraiante e que os cualificativos para definir o que foi a terceira edición do Trofeo Vila das Pontes de ciclocross organizado polo Clube Terras do Eume quedan curtos ante o gran nivel dunha proba puntuable para a Copa Galicia desta disciplina e que volvía a cumprir coas expectativas. En cada convocatoria, o listón do Terras do Eume vai subindo máis e máis, dando lugar a unha cita moi agardada no circuito autonómico, tanto polos ciclistas máis experimentados como polos máis novos. 180 deportistas de toda Galicia non faltaron a súa cita con esta proba xa indispensable no calendario e cun percorrido de 3,5 km ategado de obstáculos os que os inscritos e inscritas tiveron que dar varias voltas segundo a súa categoría. Na proba elite, o mellor tempo foi o de Iván Feijóo do Academia Postal de Maceda, cunha hora 21 minutos 37 segundos, seguido de Saúl López, tamén do Academia Postal, a tan só 2 segundos do seu compañeiro. Completou o podio en elite Alberto Pedreira do Biciverde, xa 4 minutos do líder. Nas modalidades de base, en infantil impuxéronse Mateo Armida, do Clube Ciclista de Ponteareas,
seguido de Berogán Cutrín do Xesteiras e de Hugo Rodríguez do Máster de Lauriña. Xa en rapazas, o primeiro lugar foi para a corredora do ciclismo Farto, Jimena Novo, a que seguiron Lara Fernández do ciclismo Cambre e Marta Utrera do Armenteira e Punto. Na proba cadete, o triunfo foi para Guillermo García do Avanza Porriño, con segundo lugar para Aaron Gómez do Coruxo e Lucas Blanco do ciclismo Cambre como terceiro clasificado. E na proba feminina, a primeira posición foi para Iris Santana do Coruxo, que estivo escoltada polas corredoras do ciclismo Esmelle, Carla Hermida e Andrea Paz. En júnior, o ouro foi para Marcos Rodríguez do Academia Postal, seguido de Nico Fernández do Coruxo e Martín Rodríguez do Máster da Louriña. E en mulleres, a primeira clasificada foi Xiana Coira do Cambre, seguida de Elba Hermida do Ponte Areas e Sara Peón do Santomé de Piñeiro. Na proba sub-23 masculina, o ouro foi para o ciclista Na proba sub-23 masculina, o ouro foi para o ciclismo Cambre, con Antonio Casal como máis rápido desta modalidade, tralo que entraron en meta Martín Díaz, do Santomé de Piñeiro, e Adrián Camaño, do Zambora, e o podio feminino estivo comandado por Yaiza Vila, do Creto Bikes. Xa nas probas máster, en Máster 30, o pontés Iago Pico, dos Pontes Clube Ciclista, facíase co primeiro lugar, mentras que Iván Paleo, do Terras do Eume, foi sexto nesta mesma competición. En mulleres impoñíase Carolina Díez, do Creto Bikes. En Máster 40, os mellores tempos foron para Bea Vicente, do Podium Team en féminas, e para Marcos Mayo, do BTT O Treito, en homes, mentres que o pontés Marcos Fernández pechaba a súa participación na 9ª praza. En Máster 50, Antonio Rodríguez, do Ourense Termal, foi o máis veloz da categoría, e Óscar Lozano, do Biciverde, facía o propio na proba Máster 60. Máis actualidade deportiva, sétima edición do torneo de Ximnasia Rítmica Vila das Pontes, con máis de 500 participantes de toda Galicia, cun éxito absoluto que nos deixaba coreografías abraiantes. Filigranas cos aros, malabares imposibles coas mazas, coreografías de infarto individuais ou en grupo e fantásticos exercizos coas cordas ou a pelota protagonizaron parte da xornada deportiva do pasado sábado e que o Clube de Rítmica As Pontes foi quen de reunir a preto de 500 ximnastas de toda Galicia da man da sétima edición do seu torneo de escolas e de clubes. O Polideportivo Municipal da Fraga quedaba pequeno para acoller non só a ximnastas locais, senón tamén a deportistas vidos dende as 4 provincias galegas de clubes de Santiago, Lugo, Ferrol ou Sarria, entre outros. Para esta edición, o Rítmica As Pontes ambientou no mundo do cine o escenario polo que pasaron ximnastas en categorías dende prebenxamín a senior, ademais de categorías escolares. Neste caso, da man da presenza das escolas de rítmica tanto das Pontes como de San Sadurniño.
Unha multitudinaria cita que volvió a ser todo un éxito e garantía de que o ano que ven o Clube Pontés repetirá como anfitrión dun dos acontecementos deportivos máis relevantes do ano desta modalidade deportiva. E da ximnasia rítmica, o hóquei a patins, porque o Hóquei Club As Pontes continúa coa súa labor, neste caso de fomento do hóquei a patins. Ademais da participación dos seus equipos benxamín e prebenxamín nas ligas autonómicas, tamén están a desenvolver distintas xuntanzas de escolas dedicadas a estes deportes, e nada mellor que demostrar o bo estado de saúde desta disciplina coas imaxes que imos ver agora mesmo. O Clube de Hóquei As Pontes aproveitou a fin de semana para reunir a futuros grandes nomes deste deporte da comarca da man do seu torneo de escolas. A cita reuniu no Polideportivo de Montecaxado a medio cento de xogadores e xogadoras non só locais, senón tamén dos clubes de hóquei de Narón, de Cambre ou do Hóquei Club de Carral, e que foron disputando diferentes encontros de 12 minutos na modalidade sen porteiro, con merecidísimas medallas para todos os participantes. Tras desta xuntanza, o Hóquei Club As Pontes xa está a idear novas citas. Neste caso, o vindeiro día 18, que o Polideportivo da Madalena como escenario. Será da man da terceira edición do Trofeo de Hóquei a Patins das Pontes e que dende as 10 da mañá contará non só con partidos oficiais de Liga Levin e Benxamín, senón tamén cun amigable de veteráns e unha nova xuntanza de escolas da comarca. Pois ata aquí a información desta semana. Este resumo, como sempre, emprazámolos a unha nova cita. Xa será o venres que ven, dende as 9:30 da noite, aquí na televisión local das Pontes. Na mentras, a información continúa en Radio Home de luns a venres a 1:30 da tarde e, por suposto, nas redes sociais do Concello das Pontes e na súa web aspontes.org. Teñan moi boa semana.